Ola, chamome Ana Pontón, son a portavoz nacional do BNG e hoxe temos un encontro nesta casa da xuventude para falar coa xente a respecto de cal é a situación política, cales son as propostas e as alternativas que defendemos desde o nacionalismo. É un acto aberto no que non se trata tanto de unha intervención longa, sino realmente dun diálogo coas persoas que participen, onde falaremos das perspectivas neste momento do nacionalismo, que eu sigo acreditando que é a clave para poder cambiar o mundo. Sigo pensando que ser nacionalista é o máis rebelde que se pode ser na Galiza e que realmente sigue sendo pois, un exercicio de ousadía nun Estado que nos nega como nación, como povo, e que iso é unha peza básica, ademais, neste momento para as grandes empresas que están expoliando o noso territorio, que están expoliando o noso aforro e que ao final detrás disto hai un expolio humano, un expolio humano porque a humanidade por definición é plural na súa cultura, pero tamén un expolio humano porque os galegos e galegas cada vez somos menos e seguimos sendo man de obra barata. E nos que confiamos neste país, creemos que como povo estamos destinados a algo máis que isto e que cambiar as cousas está na nosa man, e iso é o que pretendemos facer hoxe.